somos impresionantes como seres humanos. Por iso nos cuestionamos todas estas cousas. Eu creo que o ser humano maravíllase ante si mesmo, sí. E daquela cuestionase todo, e sobre todo a finitude. Esta cousa de non tiñas que morrer nunca, sí. Maravíllome ante a túa complexidade e a túa humanidade, e daquela sinto que ti non tiñas que morrer nunca. E a veces admirámonos de nós mesmas, que é o que digo eu, non? Eu estaba mal, porque persoas moi importantes para min actuaron como se as cousas que eu sentía e que me pasaban non importasen, non os afectasen, E eu tiña gana de vivir. E eu creo que é ese momento no que eu maravíllome ante a miña humanidade, e iso conéctame coa finitude, e eu sinto que o tempo que estea aquí, si, teño que vivir porque, joder, mira que maravillosa son e vou morrer igual que eses atontaos. É algo así, en serio.